anos 80 chegaron ás miñas mans os libros da Fundación Barrié, e ali había unha partitura que eu non sabía ler nese momento, que tiña unha data que poñía Vila da Igrexa Cerceda, marzo 1980, Rosa 60, Adolfina 64. Entre 5 ou 10 anos despois eu fun aprendendo a ler partituras e a ler esa partitura e a recoñecer nela cancións que cantaba a miña avoa. Entereime de que había unhas cintas, non conseguí ninguna das cintas que se vendían co cancioneiro naquel momento. E despois fume enterando, grazas a Dubi tamén, de que había un arquivo no que Dorocé depositara esas partituras e que podía ter as grabacións. Grazas a internet, o arquivo sonoro colgou un índice dos 248 CDs que compoñían eses orixinais de Dorocé, e escribinlle o arquivo sonoro para poder acceder a esas grabacións. Cheguei ali un día de 2015, cando estaba facendo o meu traballo de fin de grao no Conservatorio de Jazz, e por primeira vez, desde había 10 anos que morrera a Rosa, escoitei a súa voz. Os ollos falaban da miña emoción, ali no medio daquela biblioteca do Gallás, que era unha inmensidade de proporcións inhumanas, ali estaba eu nunha mesa escoitando a Rosa no ano 80 cantando para Dorocé. Está moi bonito. Entende ben así. Trae a picardía. Bueno, os cantas todas levan picardía, Eso sí, está claro. case todas levan picardía.